Somos unha terra de grandes historias e de grandes contadores de historias. Imaxinas que non existisen as meigas e a Santa Compaña, e que o palpador non baixase das montañas, e que os burros non camiñasen polas nosas praias, e se as cestas non protexeran do maio. Podemos festexar goles galegos en todos os estadios, cantar na nosa lingua en todos os escenarios, presumir da nosa artesanía polo mundo adiante e levar o noso audiovisual a todos os fogares e salas de cinema coñecidas e por coñecer. De verdade pensas que é imposible levar a nosa literatura a cada persoa que desexe gozar dunha boa historia? Temos a mellor literatura do mundo e unhas ganas infinitas de presumir dela polo planeta adiante. Os nosos libros, as nosas editoras, as nosas autoras e autores reciben recoñecementos ao seu traballo en incontables ocasións e escenarios. Do mesmo xeito que os grandes camiños están feitos de camiños máis pequenos, as grandes historias están compostas de historias máis pequenas. Para que estas existan, só precisamos que haxa alguén disposto a contar e alguén disposto a escoitar. Algo non funciona se temos escritas historias da mellor das calidades e non hai persoas dispostas a lelas. Só 8 de cada 100 libros que se venden nas librarías están escritos en galego. Esta, xusto esta, é a única historia que queremos deixar de contar. Sabes que para deixar de contar unha historia non chega con silenciala. Hai silencios que fan moito ruído por moi ben agochados que estean. Para deixar de contar unha realidade, hai que transformala. Cada vez que entras nunha libraría ou nunha biblioteca, tes ante ti infinitas posibilidades para que ese 8% sexa unha porcentaxe con data de caducidade. Canto máis subamos ese número, máis e mellores historias poderemos escribir e ler na lingua que compartimos. Temos moito por ler porque temos moito por contar. Cada lectura en galego é semente dunha nova. Quen lê literatura en galego sempre repite. Seguro que lembras quen foi esa persoa que che achegou o teu primeiro libro en galego e seguramente sexas quen de lembrar cal foi. Agora tes ante ti a posibilidade de axudar a que outras persoas soñen con novos mundos mentres descobren a inmensidade das nosas letras. Ti tes a posibilidade de contar, de escoitar e de consumir literatura en galego e tamén de achegar ese paraíso ás persoas que máis queres. Ese é o teu poder transformador. Polo camiño, de seguro, atoparás grandes historias. Oxalá algún día sexas ti que nas conte. Nós estaremos encantadas de escoitalas. Moito por ler. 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 Moito por ler.